Bueno, polo menos cada vez é máis consciente do clamor que hai para que faga exactamente o contrario do que di que vai facer. A xente pídelle que a xente, moita xente do seu partido. E estou seguro que cada vez máis o dirán públicamente, o que é un sentimento de, eu creo que moitísimos españois, de moitísimos galegos, que así non podemos seguir, e que cada día, cando creemos que o escándalo que coñecemos non pode ser superado, levantámonos o día seguinte e sí que pode ser superado cun escándalo, cunha actuación xudicial aínda máis grave. Todo o que está por vir inmediatamente, mañán es comeza o xuicio do irmán do presidente do goberno, o da súa muller, parece ser que todo se encamina a que tamén poida ser próximamente, os rexistros, a xente que está no cárcere. Claro, vemos un presidente do goberno totalmente á defensiva, puiden ver pouco do que dixo hoxe, algún teletipo que leín, pero bueno, parece que vive nunha realidade paralela donde parece que todo isto é unha broma, que hai que tomárselo a broma, hai que desviar balóns fora, e non é unha broma para nada, porque isto, ademais de todo o que implica dende o punto de vista ético e dende o punto de vista das posibles responsabilidades penais, é a imaxen dun goberno e o día a día dun goberno que non está gobernando. Eu me pregunto agora mesmo quen está ao timón das grandes decisións que se teñen que tomar dende o goberno central e que nos afectan a todas as comunidades autónomas e, por tanto, tamén afectan aos galegos. Todo o mundo pode entender que agora mesmo un presidente do goberno que, ademais, hoxe, unha vez máis faltou á sesión de control, escapa do Parlamento, todo o mundo entende que neste momento na cabeza ten todo menos dirixir o país. Así creo que non podemos seguir e eu agardo que canto antes se dea conta de que só hai unha saída, que darlle voz aos españois para que digan si queremos seguir así ou si queremos cambiar, que eu creo que van a dicir que queremos cambiar.